Entón, contoche a ti o que queremos contar do vídeo, vale? A ver, vou intentar ir despacio. Remata 2023 e dende a Escola de Participación miramos atrás para avaliar o noso traballo dos últimos anos e seguir acompañando o tecido asociativo de Narón. Este ano seguimos apostando pola atención cidadá, estando a disposición do tecido asociativo, tanto da cidadanía en xeral que quere constituirse como asociación, como das entidades xa activas, acompañándoas pois, en todo tipo de trámites e consultas, dende o noso local na Casa da Cultura. Este ano tamén, pois, cunha atención cidadá, que chamamos atención cidadá itinerante, visitando, non? Contactando e visitando pois, a casi 100 entidades, identificando mellor as súas necesidades, coñecéndoas mellor e favorecendo pois, a creación de redes entre elas. Hai moitas canles de comunicación entre o Concello e a veciñanza, pero unha das máis valiosas coas que contamos no Concello de Narón son os concellos territoriais e o Concello xeral. Activamos de novo os concellos territoriais, que son os órganos de diálogo entre a veciñanza organizada e o Concello, espazos pois, de comunicación en todas as direccións, non? Nos que trasladar demandas e necesidades por parte da veciñanza, pero nos que tamén informar a cada barrio ou parroquia do Concello pois, dos próximos proxectos que se van a desenvolver. Tamén promovimos pois, o Consello Xeral, un espazo pois, de outra escala máis grande na que informar ao conxunto das representantes das entidades asociativas de proxectos que son estratéxicos para o Concello. Promovimos diferentes espazos de formación dende a Escola de Participación, como constituir unha asociación, como relacionarnos electrónicamente coa administración ou cuestións de comunicación inclusiva e non sexista. Ademais, elaboramos diferentes materiais e guías para dar resposta pois, ás preguntas máis habituais que ten o tecido asociativo. Promovemos xornadas nas que as asociacións se poden atopar e intercambiar experiencias e boas prácticas. Visitamos algunha feira, non? Na que dar a coñecer o servizo da escola e mesmo pois, organizamos roteiros, non? Para que as asociacións e o tecido asociativo de Narón coñezan os proxectos ou as prácticas que están a desenvolver en outros territorios. Seguimos traballando pois, cos centros de secundaria do Concello nos plenos escolares, que é unha actividade de educación para a cidadanía, de educación en participación, é unha actividade que é unha maneira de garantir o dereito á participación da mocidade de Narón, na que acompañamos a mozos e mozas pois, a pensar que necesitan e a desenvolver propostas para presentarlles ao Concello pois, dunha maneira creativa e coas súas propias linguaxes, non? Para que, bueno, pois, dende o Concello non estean desconectadas da realidade da mocidade. Dende a Escola de Participación Cidadá do Concello de Narón miramos atrás para avaliar estes anos de traballo e pensar de que maneira podemos seguir apoiando o tecido asociativo de Narón, acompañando as entidades e a veciñanza pois, nun Narón máis participativo e inclusivo. Que sexa un peche como